O vindeiro 24 de marzo Vilagarcía volverá a locer a súa cara máis solidaria. Farao na quinta edición da carreira La de Sol, unha cita organizada polo Colexio San Francisco. Nuestro objetivo es ir poco a poco transformando el mundo. ¿Cómo? Pues como agentes de cambio, dándoles valores a nuestros alumnos, valores sobre la igualdad, la solidaridad, la justicia. Y nos parece pues que a través del deporte pues es una buena opción. A proba está pensada para que participen persoas de todas as idades. Arrincarán o domingo 24 ás 10 da mañá dende a Avenida da Mariña. Pola súa banda, a saída de andaina será detrás dos cines da zona TIR. Os circuitos variarán entre os 100 metros aos 10 kilómetros en función da categoría no caso das carreiras. Para a andaina o percorrido será de 4,5 kilómetros. El año pasado alcanzamos en total, en todo el global, 1.200 personas participando tanto en andaina como en las competiciones. Este año llevamos ya a estas alturas, como abrimos el plazo, pues como quien dice hace esta semana, unos 100 inscritos. Entonces vamos a buen ritmo y esperamos alcanzar las inscripciones que tenemos el año pasado, incluso superarlas. A inscripción ten un custo de 6 euros para os adultos e de 3 para os máis cativos. Toda a recadación destinarase de xeito íntegro a dotar de libros a biblioteca dunha escola construída en Angola pola Fundación Lazos de Solidariedade. O ano pasado este proxecto era facer unha biblioteca, pero claro, agora queda o máis importante. Queda o contido, é o que a urdimbre, non podemos decir que é o que fai medrar os rapaces, medrar os que queren facer un pobo grande. A inscripción pode facerse na web www.carreirasgalegas.com, no propio Colexio San Francisco ou na carpa que os organizadores instalarán na Praza de Galicia os días 9 e 16 de marzo. A proba conta coa colaboración do Concello de Vilagarcía e da Deputación de Pontevedra e está apadriñada polos deportistas Esther Pedrosa e José Vázquez.